como facer un yogur natural con froitas. Os ingredientes que imos empregar para esta receita van a ser un prato con papel de cociña absorbente, unha culler, un coitelo, yogur natural, un recipiente ou bol e froitas da nosa preferencia, neste caso ananás, amorodos, pera e mazá. O primeiro paso vai ser o lavado das froitas, no cal, pois, imos a lavar as froitas con auga para poder quitar calquer suciedade que poida ter. E cando xa as lavamos, imos a poñelas no prato co papel de cociña para que así absorba pois calquer tipo de resto de auga que poida quedar na froita. E unha vez feito isto, xa podemos pasar ao segundo paso, que será secar as froitas para asegurarnos de que pois estén ben secas e non teñan restos de auga. E secarémolas con outro trozo de papel de cociña. E unha vez xa secadas, podremos pasar ao terceiro paso, que sería a preparación do yogur natural, que simplemente é coller o noso bol e botar a cantidade pois de yogur que prefiramos. E unha vez xa listo, xa pasamos ao paso número 4, que sería apartar o recipiente a un lado para que non nos estorbe e empezar a mondar as froitas, neste caso a mazá, a pera e os amorodos, xa que a ananás, como é enlatada, pois xa non fai falta mondala, xa que ven pois xa preparada. Algo do que nos podemos ir axudando neste paso é de outro bol o recipiente no que podemos ir botando as pelicas das froitas que estamos a mondar para que non nos estorben. Aquí pois abrimos o ananás e poñémolo pois noutro prato aparte xunto coa mazá e coa pera, pois para non ter todo xunto nun e que nos este molestando ou estorbando. E ahora xa pasaríamos ao quinto paso, que sería cando xa estén todas as froitas mondadas, pois xa podemos empezar a cortalas en cachos normalmente pequenos, pero isto en verdade pois depende da preferencia da persoa. Se os queres facer máis grandes, falas máis grandes, máis pequenos, eso a preferencia da persoa. E imos cortando pouco a pouco. Aquí pois empezamos cortando os amorodos en cachiños pequenos. Agora a mazá, que vamos usar só unha metade dela para que non sea tanta cantidade de froita, pero isto tamén é ao gusto da persoa. Se ti queres cortar unha mazá enteira, pois cortar enteira e usala toda, eso depende da persoa, pero neste caso vamos usar a metade da mazá, a metade da pera e un pouco de piña, non toda.
Bueno, agora xa tendo todas as froitas cortadas, xa vamos a ir ao último paso, que sería pois coller outra vez o noso recipiente co iogur e ir botando todos os cachiños das froitas cortadas nel. E unha vez botadas, pois imos a remexer para que pois se integre todo. E se vemos que nos quedou pouca cantidade de iogur, pois podemos añadirlle máis, ou se vemos que ao final botamos moi pouca cantidade de froita, podemos añadirlle máis. Eso xa depende do gusto da persoa. E imos remexendo. E así quedaría o noso iogur natural listo para poder disfrutalo.